Máis protección para os axentes da Policía Nacional no desempeño do seu traballo. Esta é a reclamación pola que hoxe se concentrou unha vintena de policías ás portas da Comisaría Provincial de Pontevedra. Estamos salindo como mínimo unha agresión por semana, cando non 2 ou 3. 35 mes. Isto é unha barbaridade. A Administración non nos está cubrindo, non nos está axudando, non está facendo o que ten que facer. A lei ten que cambiar. Non pode ser, como he sido testigo, que salas dun juicio, lle metan ao agresor 50 euros e lle diga ao seu abogado que se chega a saber por 100 euros, lle dá 2 hostias e queda a gusto. Non pode ser que salgas agredido con agresións graves e o individuo quede en libertad. Hai unha semana que a comisaría foi o escenario dunha destas agresións. Un mozo de 26 anos entraba cun arma branca nas dependencias e feriu a un dos axentes. Observando con preocupación como se incrementan de forma exponencial os detidos por os delitos de atentado, resistencia e desobediencia. No ano 2019 de pouco máis de 100 detidos en todas as comisarías ámbito de Policía Nacional na provincia de Pontevedra e en 2022 superamos os 200. Necesitamos que nos respalden para poder facer o noso traballo, necesitamos que se protexa a figura da autoridade. Os sindicatos lamentan que non só se trata de falta de protección legal, a escaseza de medios tamén pon en perigo os axentes mentres exercen o seu labor. Non pode ser que as Taser estén nunha caixa e cando a saquen seguramente se asistirá a pistola desintegradora ou algo así e irán directamente ao museo porque non se ha dado a formación nin o curso necesario. Que o motivo de non distribuir as Taser, os dispositivos electrónicos de control, é que é preciso para habilitar a cada funcionario que ten que facer uso do mesmo dese dispositivo, habilitar ou necesitan facer 2 disparos e cada cartucho dese disparo ten un custo de 60 euros. A vida de calquer cidadán, a vida de calquer policía vale moito máis que calquer excusa que queiran pornos ou darnos. No caso de Pontevedra, os representantes sindicais recordaron 2 vellas demandas: melloras nas instalacións da comisaría e a creación dunha unidade de prevención e reacción para a cidade pontevedresa e a súa área metropolitana.